Hola, hola. No. Bos días, benvidos a todos a este pabellón do Vila de Noia nesta xornada número 17 da primeira autonómica feminina, un partido que enfrontará ao Calvo Xiria e ao CDC Lavadores de Vigo, un CDC Lavadores que está segundo clasificado con 28 puntos. O Xiria está sétimo con 13. Un Lavadores que xa está clasificado para esa Final Four, xa que Cangas proclamouse no día de onte campeonas de liga, xa están clasificadas para ese sector nacional, para esa fase de ascenso. Lavadores, xa digo, ahora mismo é segundo clasificado, unha vitoria no día de hoxe, se non me equivoco, sería... No, perdón, xa están clasificadas de segundas matemáticamente. E o Calvo Xiria sí que ten opcións de meterse matemáticamente na Final Four. Situación algo complicada, ten que gañar tanto no día de hoxe como a semana que ven e esperar que se den os resultados para poder meterse nesa Final Four. Este é o penúltimo partido desta liga, último partido do Calvo Xiria no Vila de Noia. Arranca o partido con este primeiro ataque, este primeiro balón para o Calvo Xiria, que sae con Mara e Nerea nos laterais, Minia no centro do ataque, Marta Gómez e Elena nos extremos, Natalia no pivote, como non Sofía na portería. Manda xogada Minia, permuta entre Nerea e Minia, vai xogarse 2 para 2, Minia con Natalia, continúa o balón, Mara, intenta penetrar Minia, Elena, hai falta en ataque, creo que sinalaron os colexiados. O primeiro ataque non foi que han de encontrar unha boa solución. O Calvo Xiria ataca agora a Lavadores. Recuperación de Marta, que intenta ir só ante a portería. Cinta de Marta, gol de Marta, 1-0 neste primeiro minuto do encontro, con ese contraataque de Marta Gómez. Lanzamento exterior de Lavadores, lanzamento de Natalia Méndez, 1-1, agora o gol de Mara, ese lanzamento de 8 metros, lo que non topaba como entrada de 2-1. Bom repliegue aí por parte do Calvo Xiria, por calma agora Alexandra Valde no centro, manda a xogada agora a central do equipo vigués, desdobra ao lado contrario Noelia, Valde, boa defensa agora por parte do Calvo Xiria, está lle costando a Lavadores encontrar sitio. Alex, lanzamento de apoio, gol de Alex.
Que pongo 2-2 no marcador. Saca rápido Natalia, Calvo Xiria, Tamara. Con calma agora Tamara. Que vai ao cambio. Sai un cambio. O cambio Tamara e Marina. Deixa o seu sitio a Minia e a Nerea para que ocupen este primeira línea. Aviso de pasivo por parte dos colexiados. Mara para Nerea. Golpe franco, quedan 2 pases, sinalan os colexiados. Golpe franco somos Mara, habrá que lanzar. Lanzamento Minia que foi sinxelo para a guardameta. Saca rápido o contraataque, non recibe ben. Esa parada foi de Antía Esteves. Pase de contraataque non foi o mellor, pero quedou en posesión de balón os Lavadores. Alejandra Álvarez no ataque. Penetración agora de Natalia Méndez, que pon por diante os Lavadores por primeira vez no encontro. 2-3. Nerea atacando para Elena dentro do extremo dereito. Parada de Antía. Sube rápido Lavadores. Natalia, balón que lle chega dentro do extremo, baixe por riba da portería o lanzamento de Lucía López. Saca Calvo Xiria, xogada Minia. Non recibe ben e recupera a Natalia. Sube en bote Alex Abalde, apito de facer pasos, sí, cometes. Dubidou aí a xogadora viguesa e acabou incurrindo en pasos. Bueno, de balón do equipo vigués. Chegamos a chegar ao minuto 5 con ese marcador 2-3 a prol de Lavadores. Desdobra Elena ao lado contrario. Pase moi arriscado por parte así, echando de Elena. Ese pase de Marta non foi o mellor decisión. Se robou entre a man no pé, o balón que se foi de banda, pero o balón sigue sendo de Lavadores. Cambio de posición entre Natalia e Alex. Cambio de posición para atacar Natalia, ese 2 para 2, ven ese salto impar de Mara. A defensa do equipo Carballés, Natalia. Ben os brazos, e boa parada agora de Sofía, despois de unha moi boa defensa do equipo Carballés. Tamara. Mara. Intentaba buscar a Natalia, pero foi ben defendida por as xogadoras viguesas. Inician os cambios, volven ao ataque Minia e Nerea. Natalia, pero o balón que lle dá no pé. Perda de novo do Calvo Xiria. Golpe franco sobre Raquel, a lateral dereito. Alex, propia Raquel agora. Para Natalia, non recibe ben, pero si balón en posición de lago de Natalia ante a outra Natalia do Calvo Xiria. Agora esa acción do pivote Andrea, que sacou eses 7 metros con ese xiro despois de recibir primeiro 7 metros do encontro.
ser Raquel a que anote este primeiro 7 metros. Dous a 4. Máxima ventaja agora para Lavadores. Sai por fora Marta, permuta entre Minia e Mara. Vai atacar Nerea tras esa presión. A Piri de Pérez si perde. Pues ese pase. Golpe Franco que saca para evitar ese contragolpe de Lavadores. Queda Minia, non foi o tempo para hacer o cambio, queda sin Nerea, queda sin 5-1. Aí Samando Minia, golpe Franco para evitar ese pase que encontraron os 6 metros a Alex Avalde. Natalia en el extremo, lanzamento de Lucía, boa parada cerrando as pernas de Sofía, corre o Calvo Xiria. Mara agora por parte de Lucía. Minia, Nerea, Nerea lanzamento, el golpe Franco por parte de Alex. Mara, Elena, Minia. Golpe Franco e inicia o seu pasivo, o aviso de pasivo. En 4 pases agora o Calvo Xiria para encontrar unha solución para este ataque. Lanzamento de Mara que se vai por enriba da portería. Natalia para Alex, a pesar do contacto de Natalia Solís. Foi quen de anotar 2 a 5, aumenta a ventaxa aos Lavadores. Minia paseou a ese 2 para 2 con Natalia, encontra Natalia moi ben, gol de Natalia, boa a combinación entre Minia e Natalia nese xogo 2 para 2, despois de bastante tempo, de varios minutos sin anotar, volve a anotar o Calvo Xiria. 3 a 5. Alex para Natalia, moi ben a defensa aí entre Natalia e Tamara. Golpe Franco. Noelia. Defensa do Calvo Xiria aí no centro da defensa está se encontrando moi segura, están sendo moi intensas, está lle costando bastante a Lavadores. De novo golpe Franco de Natalia e hai aviso de pasivo, inicias agora. Vai xogar Alex para Raquel. Agora na de Tamara, que ten que lanzar Natalia e gol. Sofía di que non, pero o colexiado estaba ben posicionado, sinalou que entrara o balón. 3 a 6, unha pena, xa que estaba sendo unha grandísima defensa por parte do Calvo Xiria. A verdad que fastidia que acabe así nese gol, nese último pase, xa que non había máis pases para realizar, e sobre todo como entrou ese balón. Mara, golpe Franco sobre Mara, e aí cartón amarelo para Raquel, que non pide xirar a Raquel, xirar o colexiado. Para o seu tempo porque hai un pouco de pega na pista, están pasando o balón para quitar, pode ser un pouco perigoso. Ataca Calvo Xiria, Nerea que está no extremo, ahora no extremo Marta, entre as pernas de Uxía. 4 a 6, volve a poñer a
acercarse a 2 goles o Calvo Xiria. Saca rápido Lavadores. Alex, moi ben esa presión sobre Natalia. Aquí que de provocar perda, sí, provoca o Calvo Xiria con esa presión nesa saque rápido de Lavadores. O balón que se foi de banda. Perdona Marta, ao lado contrario, Nerea, ese pase sobre Natalia era complicado recepcionalo. Puido lanzar como puido, parecía a mando xía para deter ese lanzamento. Sube Lavadores, Raquel, Alex, para Natalia. Está sendo unha moi boa defensa Marta. Tamara que rouba baixo en contraataque. Gol de Tamara. Con esa interceptación de balón, 5-6. Pensando agora de Noelia, perdón, del extremo dereito. Balón para agora e roubo. Hace a Tamara, vai só a Lucía ante Sofía, anota Sofía. Momentos de imprecisión de ambos os conxuntos, con perdas e contraataques directos. Volvo Lavadores poñer ese máis 2 no marcador, 5-7. Minuto 13 e medio desta primeira metade. Desmuta entre Minia e Nerea, que inicia o ataque. Mara. Minia ben xogo ese balón, o gol de Minia. Volve a acercar a Calvo Xiria, 6-7. Ese pase moi complicado por parte de Lucía, nova perda de Lavadores. Para que ese pase non era nada bo hacia Noelia no extremo dereito, o balón que se foi de banda. Nova oportunidade para Calvo Xiria para empatar o encontro. Nerea, presión sobre Mara. Mara, complicado ese pase. Balón que recupera Calvo Xiria, perdón, Lavadores. Natalia, Alex. Balón que agora lle chega no extremo, pero o lanzamento en bote foise por riba da portería de Noel. Lanzamento de Noel por enriba da portería de Sofía. Mara para Minia. Pereira está na línea seguinte. Mara. Golpe franco, non vale o gol. Xa que sinalan os colexiados que cometiu pasos, sinalan un golpe franco previo. Ataca Mara para Minia. Mara agora intenta penetrar entre 1 e 2. Xogadora do equipo Carballés que pide que finalen algo máis colexiados, din que non houve nada. Sube Lavadores, hai 7 metros, e vai haber 2 minutos por expulsión de Natalia. Vai ser de novo Raquel a encargada de realizar este lanzamento de 7 metros. Primeiro anotouno e este segundo tamén anota Raquel. 6-8. Donde que fai Lara nese lateral esquerdo. Pidiu Mara o cambio. Calvo Xiria en inferioridade. Primeira exclusión do encontro. Minia. Golpe franco sobre Minia. Por
parte de Lucía. Línea para Tamara, un pase que se vai moi atrás. Hay que atacar, xa que se non vamos a demandar a man. Lara, lanzamento de Lara, golazo de Lara. Sacou a reducir ese bo lanzamento que ten el lateral carballesa. O seu primeiro ataque, primeiro gol para ela, 7-8. Gol de inicidade por parte do Calvo Siria. Anxo, que tamén fai tropos no seu equipo, entra Maya Moledo neste lateral esquerdo e Eva Fernández no lateral dereito. Pero que lle chega a nova parada, a verdad que lle está comendo a moral Sofía a Lucía, lanzamento de un contraataque sobre Marta, aparecido a perna de Uxía e o balón que evita a Maya que se vaya de banda, pero foi moi boa acción, a pena non haber anotado. Así que despois dese lanzamento de Lucía que fai troco no extremo esquerdo, entra Marta Rodríguez. Alex, un apoio, lanzamento sincero para Sofía, balón contraataque de novo para Marta. Vale, continuidade por pasos, golpe franco. Anxo un pouco enfadado coas súas xogadoras xa que non están aproveitando a superioridade en ataque. Xa se recuperamos a igualdade, vemos que está Sheila aí na línea dos 6 metros. Tamara, lanzamento de Tamara, fácil para Uxía. Parada de novo de Uxía. Ataca agora Maya aí no centro, dalle descanso Anxo Alex Abalde, sale Natalia no canal esquerdo, no pivote Antía Fernández, está rotando Anxo no ataque, quere refrescar as pernas, é verdad que últimamente non están encontrando boas solucións, de aí que queira cambiar esa dinámica. Maya, agora a defensa entre Marta e Lara e a nota do extremo esquerdo Noelia Sánchez, o pau curto, 7-9. Lara intentaba buscar a Sheila. Tomó acción de Lara, esa penetración individual de Lara Souto, 8-9, acción da lateral carballesa. Maya Moledo que sube ante Tamara, golpe franco de Cami sobre Maya. Para Eva, sobre Eva, aí nesa zona central que estás encontrando moi a gusto, está facendo moi intensa defensa carballesa. Maya para Eva, golpe franco entre Cami e Sheila. Vaya lanzamento de apoio, sorprendido a Sofía e máis a defensa, xa que non tiven os brazos levantados. A nota xogadora viguesa, 8-10. Tamara encontra a Sheila, e gol de Sheila, boa pase de Cami, na línea dos 6 metros de encontrou a Sheila, 9-10.
Malla intenta encontrar a Antía nos 6 metros, non é quen de recibir, sai rápido Calvo Xiria, bo pase sobre Elena, gol de Elena, a poñer o empate no marcador 10-10. Está facendo algo que lle gusta moito a Calvo Xiria, que é correr os contraataques, está encontrando moitas accións de ese tipo. Era boa combinación do Cavadores, o lanzamento que se vai fora de Iria, que entrou nese extremo dereito. Descanso a Minia Zarra, entra Carla Bello no centro do ataque. Cal está a mandar a xogada. E ao centro Tamara Franco. Saca Natalia ou Sheila sobre Tami, Lara. Creo que hubo 2 minutos, golpearon na cara. Gol de Tami no apoio en do centro. 11-10 no marcador. Malla para Natalia, entrou Aitana no centro da defensa, perda de novo por ese mal pase sobre Sofía. Que grandes minutos estamos a ver do Calvo Xiria, xa defensivamente está a realizar un gran encontro xa no inicio, provocando moitas perdas, moitos erros, moitas dúbidas. Cavadores non se está encontrando cómodo, o ataque está encontrando boas solucións, correndo, como comentaba antes, que é algo que lle gusta moito facer este equipo. Gran encontro que está a realizar de momento o ataque Carballés. Tamén agora en apoio de Tami sobre o blocaxe de Malla. Corre a propia Malla, Natalia, balón que lle chega dentro extremo, nova parada dentro extremo esquerdo, agora foi a Marta, paradón de Sofía, que se está unindo tamén ao gran encontro que está facendo o seu equipo tanto en defensa como ataque, a aportación de Sofía está sendo clave de que o Calvo Xiria este por diante no encontro. Manda xogada agora a Lara, que está no centro. Tamara, boa acción de Tamara, 7 metros. Gran acción de Tamara en ataque. Marta Gómez será o encargado de lanzar este primeiro 7 metros e anota 12-10. A realizar o Calvo Xiria no encontro. Ben, esa defensa de Aitana sobre Natalia. Malla, Eva, así de Malla, extremo, a pito de robar así o fai Sheila, que gran defensa do parte do Calvo Xiria. Seguro Tamara. Oye, calma moi ben aí Lara, non estaba ben colocada o ataque Carballés, tamén la Cavadores había feito un bo repliegue. Estamos a pimentar os últimos 4 minutos da primeira metade con un 12-10 no marcador. Un bo pase de Marta sobre Sheila, e golazo de Sheila, medio vaselina, medio listado, 13-10, e como non, ten que haber tempo de Anxo, que non debe estar moi contento das súas xogadoras, porque en ataque, a verdad que a defensa do Calvo Xiria está sendo espectacular, pero en defensa tampouco está habendo comunicación, hai deslizamentos, hai bons lanzamentos exteriores, seguramente, como así se nota nos xestos, non está contento o adestrador do equipo vigués.
minutos e 53 segundos. 13-10, máxima vantaxe para o Calvo Xiria. Reanudaron contos despois dese tempo morto solicitado por Anxo. Volve que Alex ao ataque do equipo vigués a mandar as xogadas. A Malla agora que cruza entre Alex e Malla que lanza ante Antana. Detén Sofía, igual que Franco. Tamán sobre Gaitana, sobre ese paso, sobre el pivote, corre Marta, gol de Marta, 14-10. Ya hacía moito tempo que non víamos a Calvo Xiria correr tanto en contraataques de primeira oleada. O que está facendo agora nesta primeira metade está sendo perfecto. Malla ben a defensa de novo. Malla, Gaitana, boa man, hai pé, si, ben a defensa, outra vez interceptando un pase sobre a pivote, sobre Antía. Nova gran defensa do parte do Calvo Xiria, 14-10. Sobra María Patiño ao lado contrario. Lara. Carla para Lara. Vai lanzar Lara, gol de Lara. Agora que está tendo unha efectividade enorme dende que saiu. 15-10, máis 5. Últimos 2 minutos desta primeira metade. Alex anota despois de moito tempo para o Calvos, para o Lavadores. Rompes parcial negativo para o equipo vigués, 15-11. Balón, Sheila. Franco sobre Sheila. Lara Souto. Acción de Lara, gol de Lara. Sigue tras súa efectividade a lateral do equipo carballés. Piques de roubar. No, queda balón para Eva. No. Está ben defendida agora, pero contra Malla agora a portería. Aparece Sofía para deter ese lanzamento de Iria que desdobrara aos 6 metros. Últimos 40 segundos nesta primeira metade, 16-11. Chega a Lara nese lateral esquerdo. Tamara, lanzamento de Tamara, parada do Xía. Últimos 20 segundos. A primeira metade terá último balón Lavadores para intentar recortar ventaxas nesta primeira metade. Malla, con defensa de Aitana, 7 segundos. Alex, Malla, lanzamento Malla, aparece a man de Sofía, remata esta primeira metade. 16-11, gran primeira metade do Calvo Xiria, facendo moi ben as cousas a nivel defensivo, tamén a nivel ofensivo, 16 goles, sobre todo tamén correndo moitos contraataques, e Sofía tamén aportando moitísimo na portería do equipo carballés. Descanso no Vila de Noia,
entre o Calvo Xiria e Lavadores 16-11 a prol do Calvo Xiria. Vémonos a volta ata despois.
Xa estamos de volta na reanudación de este encontro por parte do Calvo Xiria e Lavadores. Unha primeira parte no que estuvo a un nivel impresionante o Calvo Xiria, dai que reflexe no marcador ese 16-11. Primeiro ataque desta segunda metade para Lavadores. A xogada Alex, permuta entre Raquel e Alex, a piques de perder, mantén a posición e hai perda por parte do Lavadores nesta segunda metade. Lara, Tamara, Lara, lanzamento medio caéndose, golazo de Lara, que sigue con esa efectividade altísima por parte da lateral carballesa. 17-11, máis 6. Raquel para Maya, lanzamento de Maya en apoio, gol de Maya. Permuta entre Carla e Tami. O pase de Carla sobre Marta, entre as pernas de Uxía, anota. Gran pase por parte de Carla dentro do lado contrario a Marta. 18-12. Alex encontrase con Aitana, que está facendo un traballo moi bo na faceta defensiva no centro agora con Sheila. Manda xogada Alex, agarrase a camiseta para mandar a xogada. Desdobra ao contrario Iria, vaya que colle agora ao centro. Encontra agora nos 6 metros a Alba, que anota con ese lanzamento abaixo, quedou primeiro no pau. 18-13. Lara ataca para Carla, pase que se vai un poquinho atrás. Lara, Carla, penetración de Carla, e golpe franco por esa defensa nesa penetración de Carla. Doblou María, toque outra vez de novo por sobre Carla. Aviso de pasivo Tamara para Carla. Hai que lanzar, vai ser Lara, lanzamento de apoio de Lara, golpe franco. Queda un pase, terá que volver a lanzar Lara. Lanzamento de Lara, blocaxe da... hai que lanzar, porque... Pasivo, sí, non habría máis pases. A pesar, foi o lanzamento, foi o blocaxe, pero sí, o pasivo non é como un rexeite. Alex Maya encontra de novo no pivote a Alba e volva a anotar a pivote do equipo vigués. Para Lara Souto, intenta encontrar a Sheila, pero con a defensa do equipo vigués, recupera o balón. Lanzamento de Maya, anota Maya, cerca a 3 goles Lavadores, 0-3 de parcial para o equipo vigués. Tempo morto de Zarra.
Anúlase o encontro despois dese tempo morto de Zarra. Lara sobre Tamara. Golpe franco sobre Tami. Quiso cortar Zarra eses dos momentos de lavadores. Desarrollación por parte do equipo vigués. Carla, lanzamento de Carla, parada de Uxía. Perdón, de Uxía non, de Alba, que saliu na campo, perdón, levo o chamado Uxía no que vai desta segunda metade. Alba, Raquel, Alex para 7 metros. Sobre esa penetración de Maya. Vai ser Raquel encargada de lanzar. Tocou Sofía e acabou entrando. 18-16. Los momentos agora por parte de Calvo Siria. Lara, Tamara. Muy complicado Lara. Lara Muda, posición de Carla. Anota Carla, boa acción. Con esa fijación de Lara, encontró a Carla para penetrar. Boa acción en ataque de Calvo Siria. Ataca rápido xa Maya. Por fin Sofía Pérez roba con 7 metros nesta acción sobre Iria. Volve a anotar Raquel de unos 7 metros. Ese balón Lucía que se vai só en contraataque ante Sofía. E gol de Lucía. Acerca un gol a Lavadores despois de moito tempo estar bastante por abaixo. Blocaxe agora nese lanzamento de Tamara. Saque de esquina por parte de Marta despois dese balón. Marta Gómez, Carla Bello, ahora Lara Souto. Carla, sobre Carla. Golpe de seu extremo, Lara Souto, Tamara. Intenta penetrar, non vale con cuidado con meter pasos. Para Alex, ese agarrón sobre Lara. Primera exclusión por parte de Lavadores. No encontro, Tamara que encontra a Sheila. El balón que es el lanzamiento que se va ahí fora. Hay los extremos por fora para desdobrar. Raquel para Eva. Maya deste lateral dereito. Lanzamento extremo entre as pernas. Anota Iria. Entre as pernas de Sofía. Empate no marcador. Un parcial de 2007, creo que solo nos dio 8-12, pasamos a este 19-19. Elena del extremo dereito, esa va a seguir que vai ao Longueiro.
despois de moito tempo ten balón para poñerse por diante de novo no marcador. Que se lle escapa a Aitana. El extremo, un balón que se va de lateral da portería de Sofía nese lanzamento de Lucía. Non está tendo o seu día no día de hoxe os lanzamentos a primeira metade, agora leva 2 seguidos. Se foi ao pau agora ao lateral da portería. Balón para Calvo Xiria, manda xogada agora a Lara que está no centro do ataque. Agora ataca Lara Souto. O lanzamento parecía que no repliegue de Sheila. Marco del extremo, o balón que se va ao pau, que se lanzamento a pau curto. Novo ataque para Lavadores para poñerse por diante. Eva, lanzamento de Alex, lanzamento que vai a ver. La caída de Alex de ese golpe sobre de Sheila. Menudo se encuentra despois desa expulsión de Xurexia. Esa acción sobre Alex. Superioridade para Lavadores. Chega ao extremo. Parada entre Sofía e o Pau. Parada de lanzamento de Ilia. Lanzamento de Lara, gol de Lara, importante que salga de novo ese brazo da lateral Carballesa, gol de inferioridade. Gol de Alba de 6 metros. Ese pase que lle Raquel volve a poñer as tabas no marcador 20-20. Tamara intenta penetrar, el gol de Tamara. Gol de Tamara nesa penetración, ademais hubo 2 minutos para Eva Costas. Durante 1 segundos vai haber un 5 para 5 na pista, xa que Anxo non retira.
meta, non retira Alba. Quere xogar ese 5-5. Malla ante Aitana, ben definido por Aitana. Raquel, Alex, moi ben defensa, escapou o balón. E recupera xogador escolhida Calvo Xiria, entra Natalia no centro da defensa. Aviso de pasivo, Alex para Raquel, Malla, hai que sair, que ten queda allí, creo que dos pases, pensaba que quedaba queda final a buscar xa de todos pases. De pasivo, ten que o lanzamento vai ser Malla, lanzamento de Malla, parada de Sofía, boa parada. Ataque en superioridade para o Calvo Xiria. Lara, lanzamento de Lara, golazo de Lara. Está a facer un partido impresionante con ese brazo, con ese lanzamento tan potente que ten. Últimos segundos de expulsión de Lavadores. Raquel, la de Aitana, ben defendido por Aitana. Un traballo moi bo na faceta defensiva. Posición de Alex, agora Alex aí a cortar Mara, non chegou por pouquinho e permitiu esa penetración de Alex para poñer o 22-21. Pasamos ao Ecuador desta segunda metade. Moi emocionante, un corto moi completo realizando por parte de Calvo Xiria. Lavadores que tuvo unha boa reacción despois de encontrarse 6 goles abaixo no marcador. Agora seguimos 22-21 para Calvo Xiria. Tamara, lanzamento moi un apoio de Tamara, foise moi centrado, fácil para Alba, o robo de Lara, e control de barro parte de Lavadores. Anota Lara Souto 23-21. Malla, defensa entre Tami e Aitana tamén lle axudou. Golpe franco. Malla para Raquel. Aitana moi ben pilloulle foi despistada Elena, desdobrou Lucía e anota. Unha pena porque estaba sendo outra boa defensa por parte de Calvo Xiria. Carla para Tamara. Con calma Tamara, posicionense xogadoras. Contra moi ben a Natalia, gol de Natalia con 6 metros, 24-22, minuto 17 esta segunda metade. Alex para Raquel, balón que chega a Lucía no extremo, 7 metros. O balón que llegou cando armou o brazo Lucía, doulle na cara a Tamara. 7 metros, como non, será Raquel. De momento non fallou, esperemos que se aparece Sofía na portería. Tocou na pero acabou entrando. Un pouco desesperada Sofía porque tocou o balón de novo, pero acabou entrando. Arriscou aí Lara. Ese balón que se foi as mans de Alba, balón para Lavadores. Alex, en apoio, anota Alex.
E volve a poñer as táboas no marcador, 24-24. Tamara agora no centro para Carla. Lara, que está nese lateral dereito. Ese lanzamento de Elena que se vai, que agodouse ca parada de Alba. Entra con el extremo izquierdo, entra Marta Rodríguez Rubio nese extremo izquierdo. Os 18 minutos deste encontro. Vaya Franco nesa defensa sobre Noelia Sánchez, que dobrara. Ahora Jorge Marta, que desdobla tamén ao lado contrario. Alex, Eva e Sandro, sí. Agora Nerea a mandar no centro do ataque Carla Valle, dalle descanso a Carla. Nerea para Lara contra a Natalia, 7 metros, moi bo pase por 7 metros por defensa de, creo que foi Eva. Debe ser Marta, especialista dos 7 metros. Pelotazo, non sei se llevou no corpo, parou co brazo. Ese lanzamento de Marta. Para Alex. Marta no extremo, defensa. Buscamos la defensa carballesa para evitar, para cortar esa recuperación de balón. Maya. Ese pasivo de cuartos colegiados. Mala caída agora de Alba, caiu mal, é verdad que Aitana esvarou. Foi unha mala caída. Minutos para Aitana, que se digo, esvarou nese momento de deslizar para chegar a defender, aí provocou desequilibrio no momento en que recibiu Alba, daí que fora unha mala caída. Retírase dolorida ao banquillo, que será tamén a especialista de lavadores, que leva 100% de efectividade dende esa posición, e volve a anotar. Ponse por diante lavadores despois de moito tempo no encontro, por diante 24-25. Agora mismo Calvo Sirio, que está con unha xogadora menos. Son de Aitana, unha mixta sobre Lara. Lanzamento de Tamara, que se vai por arriba, ese lanzamento en apoio.
lanzar en superioridad de los lavadores. La verdad que estaba bastante la Marta, aunque se pone lateral, ataca Nerea. Lavadores pensando, vuelve a arriscar. Lavadores Anxo non está contento, normal, porque non están encontrando as mellores solucións para estar unha xogadora máis. Amara, Lara, para Nerea. Franco, sobre Nerea, saca Elena. Pero tamén non apoio, sorprendendo a Alba, balón que entra na portería, pon un empate ao marcador, Lara Souto. Malla para Marta dentro extremo, o balón que se vai ao pau. O xeite que lle escapou das mans a Lara, e tempo morto de Anxo. Un encontro despois dese tempo morto fritado por Anxo. Ten que estar moi contento, sobre todo nas últimas accións, porque cando estaba unha xogadora máis non encontraron a solución máis apropiada para esa situación. E a maiores tamén a Luxilla quen de anotar en inferioridade. Menuda se encontro con ese saque de banda. Saca Alba por fora. Eva. Malla. Malla parada de Sofía, golpe franco de Natalia. Alex. Para Eva. Buena definición aí de doblar a Noelia. Con ese listado batendo a Sofía, 25-26. Achegando os últimos 5 minutos deste encontro, un marcador 25-26 a prol do equipo vigués. Dobra Marta, ao contrario, Eva. Acción, contigo aí a Natalia, Eva, para anotar 25-27.
rápido Natalia sobre Lara. Anota Lara para poner o empate no marcador. Chega Noelia nuestro esquife dereito e anota 27-28, últimos 3 minutos deste encontro. Vemos quen é que pode xogar mellor estes últimos minutos. Máis un para lavadores. Tamara, a acción de Tamara, 7 metros sacados. Marta, a pesar de haber errado o anterior lanzamento, vai outra vez a executalo en la línea dos 7 metros. Ahora sí, estamos no marcador, 28, 2 minutos e 10 segundos. De Noelia. Saca Elena para Tamara. Acción de Tami. Pasos y golpe franco. Nerea para Lara. Minutos de malla, sí. Malla que non xogará máis no encontro, xa que queda 1 minuto e 8 segundos. Calvo Xiria agora en superioridade. Cando a xogada Nerea. Tamara para xogar con doble. Que chega Mara. Franco. Un deserro de Mara buscando, porque era Natalia que estaba en 6 metros. Últimos segundos deste encontro, marcador 28-28. Jugado para lavadores. Tempo morto de Anxo para disputar estos últimos 29 segundos. Veremos si el encuentro acaba con lavadores en posesión, a ver si tenemos la suerte de tener algún balón para, no sé, si anota lavadores para poder empatar, si no, pues poder ir a por la victoria. Recordemos que los lavadores están en prioridades.
Anxo retira a súa gardameta. Alex Traeva, mala fortuna, 7 metros. Mala sorte tuve o Calvo Xiria, que ese balón non era para Alba, pero colliuno. Será Raquel a falta de 15 segundos. Esperemos que se hoxe, se esta ocasión a que Sofía detén ou se con esa efectividade. Volve a anotar. Últimos 11 segundos, tempo Marta de Zarra. Vimos que tamén Zarra arrisca, retira a gardameta para xogar con 7. Vemos que lavadores. 10 segundos, agarra Calvo Xiria, Nerea. Penetración de Nerea, gol de Nerea. Vai a rematar aquí o encontro con ese 29-29. Con ese punto, ese gol de Nerea, reparto de puntos para ambos os conjuntos. Gran encontro vistos no Vila de Noia, gran encontro por parte do Calvo Xiria. Tuvo esa máxima ventaxa de 6 goles, pero que foi unha boa reacción de Lavadores para empatar, poñerse por diante, e agora ao final foi que han de recortar esa desventaxa a Calvo Xiria para poñer ese 29-29. O dito, reparto de puntos no Vila de Noia. A semana, último encontro da tempada, veremos os resultados que se deron, se hai algunha posibilidade de meterse na Final Four, desexarlle todas as sortes a Lavadores nesa Final Four. A todos vostedes, gracias por estar aí. Vémonos no seguinte partido. Adeus.